Eu diría que agora sí. Corroboramos. Corroboramos. Eu diría que agora sí. Ai, boas pusquis. Xa me diredes que tal o audio e todo iso. Pero sí, é dicir... Este xogo está tan ben optimizado que directamente pétame o ordenador. É dicir... Fai que crase o OBS e... Moi bo. Unha e dúas. Ou teño que meterlle un formateo xa ao ordenador, ou é que... Ou é que o xogo está... Pois optimizado cas pelotas. E non sei que me dá, e me interesa. Que tal, por certo? Como vai todo? Non sei xa nin me presentei. Xa veño aquí a morrer directamente contra o carallo da cabra chunga esta. Buah. Comezamos ben. Joder. Así non fago nada, Bueno, este primeiro sabedes que é de... Proba. Pero como que te sube. O carallo que lle pasa a este boss? Allow me to assist you. É que lle saco moi pouco cos... Saco lle moi pouco co rollo dos... Isto pode estar ben. Cos parris. Boas, Faron, que tal? Vale, este creo que non hai nada máis. Bueno, podo facerlle isto. 512... Nope. 15, eu canto teño? Ah, ponme abaixo. Eu deste teño 6.
Este por que teño 6. Volves invisible. Meh. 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 Nada. Plano de pedra. Meh. É que... Hello there. Boas, Ranciño. Tampouco teño a sensación... Sabes, como que os feitizos fagan moito. A ver, rayo. Vamos a poñer... Vamos a poñer este. Llamarada. Vamos a poñer este. Total, non os uso nunca. Veña, vamos de novo. Ah, que non morreu. Tamén ti esparviña de todo, Claro, a cousa é... Isto é como os Pokémon... Como carallo sei eu que lle afecta o fulano este? É de... Claro, se tal, o mellor tería que usar... Ah, non, este é de planta, non? É de planta? É que... Au. Joder. A ti. Cata. A ti. Vale. Joder. Parece un mascarado bastante... Una especie de cabuxa chunga. Realmente. A cousa é que por A ou por B non lle acabo de coller o xeito o... Non lle acabo de coller o timing para facerlle o parry. Se non son quen ven de facerlle o parry, tú jodido, porque non fas nada. E aparte a este hai que facerlle o parry bastantes veces, porque normalmente co ataque especial, ves? Debería sacarlle bastante, pero esto non lle saco nada. Para ti. Cabrón.
Pero non deixes que te dea, que me jode esa postura. Vale. Para ti. Slow chi is worrying. Stay alert. Oh dear. They're tougher than I thought they'd be. With you here, I guess there's nothing to worry about. Otra vez. Thanks. I won't make the same mistake again. I'm in a bit of trouble here. A ver, la pareja. No, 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 no. No, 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 no. Morreu. Fulana vais. Inútil la madre. Para ti. Eu sigo dicindo que o tipo este é o mestre. Gústame como cada vez que fa iso rebenta o xeo que el produce. Au. A ti. Foi mala idea esa, eh. Foi moi mala idea esa. E perdín por tentar botarlle a merda esa de lume. Senón, Allow me to assist you. se deixa que te axude, inútil do carallo. Veña, vamos de novo. Comezamos ben.
Me cago en Dios. Chego a collerlle esa. O Manchester City vai 6-0 con 5 goles de Haaland. Me cago en Dios. Mi curiosidade de por que vai pasar con Manchester City. O que lle decían da Premier de que tiña cobros raros. O sea, básicamente contas pouco reais. Pa ti. Joder. Pa ti. Ah, que non te din. Cata. Ainda vai añadir a Champions e estendelo administrativamente. Non creo, porque basicamente iso xa a UEFA fai uns anos o tentar a joder polo mismo non foi quen. Fight like this. I'm sorry. É dicir, Thanks. I won't make the same mistake again. inda que teñan feito cousas, demostralo teñeno moi complicado. Vai me joder a min, ¿no? Sí. She is worried. Stay alert. With you here, guess there's nothing to worry about. Could you help me out? Outra vez. Merda. This is bad. Está ben borrosa. Can't Ben. fight like this. I'm sorry. With you here, I guess there's nothing. Casi morrín por axudarche. Xa podes... Joder, xa non teño vidas. Agora sí que estou jodido. A inútil está ben borrar outra vez, ¿no? I don't think I can go on. I'm falling back. Neste caso sería a propia Premier. Claro, é dicir... Agora están investigando un rollo Allow me to assist. independente. Pero iso eu penso que non van poder demostrar nada. Dice, porque iso non é sabelo, é poder demostralo.
A UEFA xa intentou botar das competicións europeas e ao final tiveron que remitir. O Milan descendeu. É a Juve, non? Bueno, de feito a Juve está agora a ver se non a joden de novo. Pati. Como vai o xogo craseador este? Pois de momento hoxe xa craseou 2 veces. De feito, despois tiña que borrar os inicios estes que fixo tal. Pero sí, decir, o que fai o xogo é petarme a memoria. As sancións afectaron directamente a Juventus, Milán, Fiorentina, Lazio e Regina. Pero iso en todo en Italia. Arranxo botes entre as publicacións distintas do teu directo. Era para chamar ben a atención. Que, de feito, estiven pensando se poñer un mensaxe no foro ou publicalo aí. Joder. Porque non hai unha canle específica para erros e estas cousas. Está... Pa ti. Así non facemos nada, Así non facemos nada. En serio. Pa ti. Joder. Ya saben morrer, por inútil. Cabrón. Cabrón por 2. Así non é posible. Tería sido máis efectivo avisarme. Sí, pero como de feito non sabía se andabas ou non andabas, dixen, bueno, non sei se o mellor ten un backup e así non o molesto directamente. E agora, como falábamos antes da Juventus,
non sei que problema teñen. Ah, porque valoraban os xogadores con un valor distinto, non sei que. A ver. Para ti. Mira, na tua cara. Espera, pero. ¡Ah! Que me morreu o mando. They're tougher than I thought they'd be. Pois, se vos preguntabades algunha vez que pasaba se morría o mando non tiña un combate, iso. Por sorte foi no comezo do combate e non cando lle quedaba un toque. Realmente Juventus abrirá a decisión para que lle quite definitivamente 15 puntos. De feito, o presidente de dimitir para non salpicar e tal. Moito chanchullo por ali. Ginji un chisco antes. Lo que debería. Teóricamente a tipa esta é a que me ten que axudar a min, sabedes? Sumalle isto do Barça. Do Barça estamos no mesmo. Do Barça, sacando que a imaxe non é moi boa, non van poder demostrar nada. Porque non van a topar ningún adestrador, bueno, sí, ningún árbitro nin ninguén que recoñeza que foron mercados. Pero sí, o fútbol está podre por todos lados. Cabrón. You're in danger. I'll take over. Se me manteña afastado, o mellor consigo que me faga o carallo do ataque ese. Joder. E se me fai o ataque e eu non consigo facerlle nada, estamos nas mesmas. Tougher than I thought they'd be. A parvesa de morrer. No, I'm not done yet.
Cállates. Vas a morir de nuevo. Sai de ahí. A ver, Rafarija, ¿se puedes lanzar rayos? ¿Qué cara yo te pones a hacer a combate a melee? Sé que eres inútil. Thanks. I won't make the same mistake again. Oh dear. They're tougher than I thought they'd be. Me cago en Dios, esa desapareció. Peña. Ah, sí, aos poucos. Non hai presa. Vale. Isto non axuda. Joder. Ataques que nunca me deran, están me dando todos agora. Non! Non, joder, que estaba isto. Estaba isto. Iso pásame por ir a por él. Es decir, porque dicen, está a nada. Allow me to assist you. Sí, vas a sudar un carallo. Estaba a nada de quitarlle a postura. E dicen, vale, se lle quito a postura, xa está feito.
Empezamos ben. Empezamos ben. E mira que levo tempo con este, non son quen, eh? Así despois vai me durar o xogo 50 horas. Ui. Ben. Se vos lembrades das primeiras cousas que dixen do xogo, é que non me gustaba como estaba feito o rollo do parry, porque mostraba a exclamación vermella cando comezaba o ataque e non cando tienes que facer o parry. Entón pasa isto, dicir, ataques tan rápidos como ese ás veces non es quen de calcularlle exactamente o timing e dache. Joder. She is worried. Stay alert. Vai morrer. Efectivamente. There's nothing to worry about. Xa me podes axudar, rapariza. A ver. Bueno.
Bueno, ese golpe. Joder. Non que va. ¿Por qué me limita la paliza? A ver. Mira que en principio non é moi duro o carallo deste boss, pero joder, o que se me está resistindo, non me acabo de que yo lo xeito. Todo ben. A tipa vai morrer xa. Fora. Dixen yo un segundo máis tarde. Vale, esta de morrer. Non que va, pero por que me dices sempre o mesmo? Se é mentira.
Non digas iso. A tipa non aprende, eh. Veña, ahora con calma. Help me. With you here, guess there's nothing to worry about. Dear, they're tougher than I thought they'd be. I'm not done yet. Ahora sí, joder. Por fin. Qué paciencia tienes. With this victory, a new road to the future opens. Joder, por lo menos nos Souls aparece aquí a fogueira agora e quedas en plan de Dios. Ah, pues mira quién salvei. Boas, Frade. Thank you E for benvidos todos os que vides con el. E gracias pola raid. Despois do directo, se sabes quen é ou todavía non? The body's internal sources of energy from which chi flows are known as elixir fields. Depending on its application, chi can convert to either a Te que estabas genuine nos dous ou state que or a busques? demonic one. We hermits of Tianzhu, dwelling far from prying eyes in the mountains, harness genuine chi to wield wizardry spells. We have tracked the course of man's destiny for countless ages. Yet we have now entered a time of ceaseless war that has flooded the land with demonic chi, and even allowed vile demons to roam unchecked. Fate Eso va noche vampires intended tamén. for us to meet here. So I ask you, will you help me hunt down those responsible for this plague of demonic chi? Your chi is what will restore light to this age of darkness. Even Baizu has taken a liking to you, it seems. E agora teño a cabra. I never imagined I'd see this mountain overrun with demons. It goes to show that the demonic chi is still rife. Master! You shouldn't overexert yourself. Como a mí, que non fago un carallo. Really makes me wish I was young again. Ah, I take it you have new information? Let's return post-haste. Bello I inquietante. see. That explains why the yellow turbans had been infused with demonic chi. Demonic chi. Culle dao bello saque. This reminds me Bueno, of xa que non, something. que estes son chineses, non son japoneses. I'm sure I had it somewhere around. Here. Here we are.
Elixir is formed of chi, and to create a genuine brew, an immense quantity is needed. ¿Está dando una chapa? A quantity near Pero ¿de impossible qué to zona gather de China? without a huge loss of life, such as that which is Busquis, caused by ¿de qué zona de war China isto? or disaster. Que farón, gracias por pasarte, meu. Gathering it also requires a vessel, an elixir field housed within a human. Aquí é o noso experto en lore, Pusquis. But not just any. Only the elixir field of a descendant of a lineage blessed by dragons may prove sufficient. Luoyang. O que che comentaba, Luoyang. I think we can reasonably conclude that the genuine elixir is connected to the current disturbances. Master, have you any idea who the Taoist atop the dragon was? There are more than a few Taoists who wouldn't flinch at such foul things. But to find out who it is, Veré como we may chucha. simply need to track down the source of demonic chi. Then our next destination is... The capital. There's a high official in Ah, pues mira, Luoyang, ahí otes. regarding whom there are countless unsettling rumors. Let's set off. You must be careful. And keep an eye on Hongjin. Porque é unha puta inútil. Non fago nada boa dela. She has a reckless side. Perhaps it runs in the family. Huh? Fixen un xuramento con súa chi. Pois vale. Está cargando. E agora que vas xogar? Primeiro teño que rematar isto. Que tipo este? Oh, Chung, I hear that, though I wonder. The capital, not the, if you ever get the chance. Ah, co inútil este. Recompensa de logro. Ah, vale. Estos son os logros por faceros. Tengo que hacer espada de 1, 2. Estos son as merdas por... lembras que decías onte Pusquis para que me servía vingar a xente? Pois basicamente para isto. Espada, sable recto, sable curvo. Espadas duais. Sables dobles, alabardas dobles, bestas... Besta de repetición. Coño, unha espada dual de 2. Veña, por que non? I trust you'll be back. A ver. Espada de ferro. Espadas duais. Dificultade de desvío. É máis complicado desviar con esta. Vamos a ver. Subimos de nivel. Ah, claro que non teño aquí a... Bueno, podemos probar. I've heard the rumors could the High Official Master be the famous Zhang Ran?
Hola, Ferreira. Welcome. It's been wonderful. Que fuera here. bandera No para aquí. bloodthirsty demons around, just lots of kind. As a result, I'm A ver, melloramos. Por si acaso. No. Vale, en principio teño esta. Vale. Armadura. Vamos a ver a armadura que teño e a armadura que podo levar. É que se vou así. Bueno, veremos. Where is that key? Where am I going to... Pero non tiña unha chave de taoísta de non sei que. Chave. Tiña unha chave. Aquí, chave de casa taoísta. Pois sei que non é ese. You. Oh, I know I'm making a... Ahora mismo non sei o que teño que facer. Have you? Oh, you Pura needn't acción, worry pois sí. about me. Agora mesmo non sei o que teño que facer. Dame que agora mesmo estou demasiado pesado. Eu facendo por aquí maniobras imposibles, se podía facer así simplemente. Xa me perdín. Onde carallo estou agora? Imagino que teño que ir contigo para... A new face. My role. I needn't but glass. Pois non. Carallo, terei que darlle a cascas de cigarra dourada. Supoño que algún fulano por aquí. You after the secret of him? All right. Truth is, Aquí está. a long if you how about it? Vale, Hey, I've been waiting. para ti. You know this. Que chuchas esas merdas You estas. know this. ¿Qué me dices? No me he dicho nada. You know. ¿Y ahora qué? Pues vale. Creo que me acaban de tangar. ¿Se puede poner los botes en mandarín? Pues pienso que sí. ¡Has encontrado otra página! ¡Qué emocionante! Non me creo que todavía nos esté seguindo agora.
If I had, it's only a guess. If it's only a guess, though. ¿A ti puedo echar directamente? Bueno, pues nada. Hanabi, Raider de Hanabi. La que se lle conte. A ver. Ah, que volví en el mismo sitio. Maravilla. Let's set off to Loyang. We'll break into the residence. Veña. Se escoitei falar de Malafera. Si, son uns adestradores Pokémon que te pueden poñer en problemas. Que non che vai a petar a porta da casiña. Ten cuidado. Ten cuidado. Que a xente da gran ciudad pensa que pode vir as vilas e pensar que todo é... Chief Yunus Song does not meet those who come without appointments. On your way with you! Come with me. Hombre, o colacao. Eu churrasco forno non como. É quen come churrasco forno. You're late, Amon. And who are they? You will enjoy this. They are the ones who took down Zhang Jiao, and I came upon them by chance. Would not be tempted to bring them along. Is that so? I'm Yuan Shao, Colonel of the Central Army. I've known Cao Cao since he was a stranger. Shit. Here you go again. Even the counselors Ya of state can comenzamos. now approach Jiangliang now. ¡No se oye! That doesn't mean nothing can be done. As I expected. Hostia. So this well is a secret passage. Very well. I will lead the way. However, if this passage is blocked, there's no way back. We should leave a lookout here. I will be on watch. É que non está pensado para facer combos. We cannot stay here long. Come on, let's keep pushing forward. Teño agora curiosidade por saber iso. Cando bloquee, pois que tal vai ser iso? Vale, por aí non é... Más con colacao. Pouco colacao? Ah, pois sí. Este bo é malo. As you slew Zhang Jiao, that is what, as we believe it. Pues este debe ser bo. Hostia, ciudad infestada. I would hazard that Jiang Rong built this dungeon on his own purse. There's no other way he could have kept a trusted servant of a court such as I, ignorant of its existence otherwise. Este parece estar pechado, non pode abrirse.
escuchando patiñas por aquí. Tiki, tiki, tiki. Demasiado tiki, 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 tiki. Vamos. A ver. Y non o vinguei, non? Con quen carallo Porque ten que estar por aquí. Hostia. Vale. Dame a mí que es. Surely you do not intend to perish here. It's not the time to prove yourself. Stand back. How pathetic. I trust you can hang on from here. Maravilla. O sea, estás con cacao, pero si ainda me queda máis de medio xogo. I will lend you my aid. Marcha, tomar polo cu, que eso chega un pedido con forma de tentáculo de pulpo que hai que... Vou facer comentarios ao respecto. Mira, por aquí non hai. Al final debe ser que estuve acostumbrado a esto o algo. Para ti. A ver. Vale, ya está. Pois non sei se me convence máis o que levaba antes, Que levaba antes? Eu non me lembro. Isto? Isto teño mesmo. E outro pelexando por detrás. Isto xa é outra cousa. A ver, vou probar entón agora. Estas son as que quería levar, non?
Ou son estas? Deben ser estas. Vou probar duración de efecto positivo, poder, ordenable mental. Vale. As espadas. A ver se agora que vou máis liberado, pois vais mellor a cousa. Maravilla. Lanto bandeira. Imagino que a cousa é por aí. Pero aquí arriba todavía me quedaron cousas por ver. Isto sigo sin poder entrar. Iso é a parte de abaixo. Por aquí arriba non hai nada. Si que hai cousas. Coitelo. Isto é un atallo. E isto é un muro invisible. Aí arriba non podo chegar, claro. Andas por aquí todavía, pues. E que máis ou menos sabes do xogo. Canto me queda? Porque non cheguei todavía a metade, non? Todavía me queda bastante. Vale. Iso para abaixo. Au. Vamos. Era unha zona nova sen estos complicado. Vale. As espadas duais é máis para... facerlle o combo.
Pode ser que xa... Que xa porque estou acostumado xa, pero non sei se me... convence máis o... o outro, eh? Vale. E así dun hostia baixoume dous niveles de moral. Carallo, está escoitando aí. Ah, é isto. Vale. Vale. Penso que me gusta máis outro, eh? Non sei por qué, pero... A ver, equipo... Vamos probar un chisco así. Uy, aí non é. Por aquí. Bueno, esta parte agora xa está aberta. Efectivamente. É fora. Vale. Continuamos. Que vemos pasa por acá. Esa está. Rare trinkets lie dormant in this area. Está pechado, non podo abrir. Pero que despois que vai haber por aquí unha chave mestra destas ou que? Fora.
tiro por aí. Despois, como carallo subo? Ui. Porque o que non quero é ter despois que dar unha vuelta que flipas. Vale, por aquí. É dicir, vamos a dar unha voltiña a ver que hai por aí. Tiki, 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 tiki. Isto é un atallo? Baixar. Pero baixar... Chega a baixo de todo isto. Ah, pois sí. Vale. A foe worthy of my time. Finally, a foe worthy of my time. Finally, a foe worthy of my time. Espera, se lle meto unha envenenada destas... Ai, pois sí que lle di. Vengué a Doritos. Vale, ¿dónde está fulana sefa? Ah, por aquí. ¿Esta? Sí, esta. No, pero... Ahí está, joder. El cabrón marchó. Ah, no, está vivo. Le mató, me cago en Dios. Claro, mató. Hostia, baixóme a nivel 1. Buah. Pero... Pues nada, se perdían aí todos os niveis. É que xa non sei nin para que carallo me meto a pelear contra ese. Se é algo que non entendo. É dicir, con que necesidade tiña eu de meterme a pelear contra ese?
lend you my aid. Bueno, que faltaba. Agora despertei a todo Cristo. Such ferocity. They must have seasoned warriors among their ranks. Vale. Non teño que despertar a todo Cristo. I will lend you my aid. Despertar a todo Cristo, mal. Vale. Vale. Esta, claro, que cada vez aparta cabrona más poderosa. En serio, que me matas a calquera. A cousa é, eu non tiña aquí un montón de suministros. Suministros, non. Preparación de batalla. Eu embarquei 50 flechas, non sei onde me quedaron. Bueno, veña de novo. Que non o miraba. E que xa me están matando, xa non me están matando xefes, xa me están matando cualquier pardillo que pasa por aí, xa me está reventando.
faltaba. Warriors among their ranks. Vale. I must learn from my failures on the battlefield. Like godforsaken sight. The damage to these bodies tells they died in horrendous pain. Changrang, you wretch. Just what have you done here? Verdad. Finally, a foe worthy of my time. No. É que se iso son quen de quitarllo, pois xa consigo algo, porque senón A ver, vamos tentalo unha vez máis. ¡No! Tío, son normal en vez de facer... Bueno, unha vez máis. O tonto el culo, en vez de facer... E iso por que non o collín? Como se chega ata aí? Por arriba. A ver.
Vale, así por lo menos subo algo de nivel antes de enfrentarme a otra. Vale. Joder, están todos pechados. Cando me den a chave vou ter que recorrer todo isto de novo a ver onde está todo. Very irritating. Vale. Vale, por aquí ya pasé. Sí. Vale, sí, sí. Por aquí ya pasé. Foe worthy of my time. Such ferocity. They must have seasoned warriors in their ranks. Vou tentar unha vez máis. Se non, deixámoslo xa para mañá. Pero joder. Vais a facer este xogo interminable realmente. A este paso. Merda. Ai. É que joder, se lle collo iso, xa está feito. Se lle collo a merda esa, está feita. Pero non son quen de collela. No. Que joder, cando lle fago iso. Despois quedo... Quedo vendido por completo.
Se lle fago en verdade esa lonxe onde estuve, pois non consigo moito. Cantas mortes levo? Catipa esta. Ao final vou meter que poñer dende arriba. Joder. Vou meter que poñer dende arriba a darlle cas flechas. Xa non teño nin idea de cantos puntos perdén pola tipa esta. E me mata outra G. Esta que máis ou menos estaba saindo ben. Como sabía eu. Quedei enganchado contra un muro. Había un xeito para que a xente fora así. I can feel a stirring in my soul like never before. Vale. No. É que non sei porque, hostias. Veña, último intento, que ao final levo non sei cantos últimos intentos. E moitas veces, en vez de facer invocar a besta, bueno, que faltaba.
xa o tiña. Aí xa o tiña. I will lend you my aid. Vou probar outra cousa. Ui, aquí non é. They must have seasoned warriors among their ranks. I owe you my life once more. Vale. How very irritating. A swift retreat can be the most effective tactic at times. Non sei que carallo acabo de pasar. Isto que me está dicindo é que non podo ir tan a saco porque I will lend you my aid. non funciona así a cousa. Ir tan a saco non funciona. Vamos ir aos poucos e probamos a miña teoría. No. Se agora me... Claro, agora Agora, claro, agora xa me está matando calquera. Primeiro que pase por aquí. Vale, continuamos. O final. Ya refieso. Ao final, entre unhas cousas e outras. Hoxe non estou avanzando nada. This is not where Cao Cao falls. So, this battleground is to become my grave. I must learn from my failures on the battlefield. Esto sigue sin poder abrirlo, ¿no? Uy, no, no puedo abrirlo todavía. Non hai
hai nada por aquí que me permita ver esas cousas, claro. Ah, non, é por aquí por onde teño que ir e eu estaba explorando o resto. Certo. Sin parry, explosión, maravilla. Vale. ¿Se puede matar a esta de un mochazo? Joder. Maravilla. Era visto. Vale, pues vamos a avisar por aquí xa. O se non é o día. Mañá continuaremos e miraremos a ver que... Se somos quen de... I will lend you my aid. De continuar un chisco máis porque... O sea, realmente... Vale, pues vamos a ver se hai alguén para facerlle unha raid. Aquí. Pois aparte de varios miñas, no, parece que o resto xa está a descansar. Así que nada, pola miña parte vémonos mañá ás 10. De momento estou comprobando a nosa senda. Vale, en principio non hai nada programado, así que iso, mañá ás 10 da noite continuamos un chisco máis con Bulón, a ver se somos quen de pasar esta zona asquerosa dunha maldita vez. E iso,
Moitas grazas a todos por estar aquí un chisco connosco. Graciñas a Freide pola raio. E tamén aos patrons, por suposto, e a Fala e a Morcego polo patronciño. Así que nada, vémonos mañá. Sede felices, portadevos ben, e esas cousas que se din. Eica.